Quero agradecer a invitación do Comité da Memoria Histórica de Celanova e a Concellería de Igualdade. Para mí supón unha honra estar aquí, o digo sinceramente, pois sempre admirei o seu traballo, a súa valentía, a súa vocación por sacar á luz o nome de homes e mulleres que sufriron a represión franquista. Considero que é un labor sumamente encomiable que debe ser imitado noutras comarcas e, sobre todo, de xustiza histórica e de xustiza para as súas propias familias. A miña comunicación tituleina deste xeito: Mestras vixiadas, reprendidas, expedientadas, pola súa lembranza e para a nosa memoria. O principal motivo de falar aquí das mestras, de centralo nesta temática, é porque se houve un sector duramente castigado durante o franquismo, ese foi a docencia. E sabendo que esta profesión xa estaba moi feminizada, lévanos a pensar que un grande número de mulleres padecerían o férreo control e a represión franquista. Vivirían todas elas unha inquedanza, un desacougo, unha incerteza en maior grado, penso eu, que as mulleres ocupadas noutros sectores laborais, como, por exemplo, dependentas, lavandeiras, costureiras, empregadas, campesiñas, pois non eran a priori obxecto de tanta sospeita. Pero tamén pretendo con esta comunicación non ser tan descriptiva, senón que cheguemos á semántica, o que pudo haber significado a represión destas mestras e destas mulleres. Como todos e todas sabemos, a dictadura quixo extirpar todas as ideas e aires de modernidade que a República trouxera ao país e actuou de forma implacable para eliminar de raíz todo o vestixio republicano. Era preciso reconducir a situación e, sen escatimar esforzos, comenzou a ir despezando o republicanismo da conciencia, do pensamento e da obra de gran parte da sociedade. Xa sabemos que non toda, pero sí, gran parte dela que se aderira. Unha sociedade que a partir do golpe militar e co novo réxime debía, por imperativo, adoptar os novos valores patrios. Os docentes van ser un obxectivo clave para o dictador, o consideralos elementos primordiais para o novo réxime, xa que debían, por obriga, asentar con firmeza eses novos piares ideolóxicos. Tratábase da instrumentalización da función docente. Por tal motivo vai haber un seguimento exhaustivo do magisterio que non deixa de ser unha persecución en toda regra. O réxime comezou a examinar con detención os docentes que se formaran e traballaran na República. De entrada, eran xa considerados subversivos, sospeitosos, e non podían exercer sen antes pasar polo riguroso control das forzas vivas. Eran mestres e mestras aos que non se lles ia tolerar, abro comillas, que envelenaran as mentes e as almas populares, cerro comillas. Os docentes, como digo, foron obxecto de persecución e moitos tiveron que marchar ao exilio, moitos sufriron o cárcere, moitos tiveron que ser desterrados dentro da súa propia provincia e incluso foron asesinados. Na depuración de mestres e mestras non houve moita piedade e actuouse con celeridade para saber cada detalle de cada un dos docentes. Levouse a cabo un excelso labor administrativo para poder peneirar e purgar aos mestres e mestras, apartando e castigando aqueles ensinantes que fosen sospeitosos de haber militado nalgún partido de esquerdas ou haber ido en contra do eufemísticamente denominado movemento nacional. Estarían en constante vigilancia por parte desas forzas vivas de cada pobo onde exercían. Todos eles e elas forman parte da nosa memoria democrática, pois sufriron a coacción e as amenazas e a estigmatización. E se a ditadura foi moi cruel cos mestres, para moitas mestras supuxo un verdadeiro trauma. Comentábamolo antes no café, xa que ao castigo imposto había que engadirlle unha sanción social, de quedar sinaladas como mulleres que non souberon cumprir ben co seu cometido. Ese cometido que ao longo da historia se lle viña pautando. En efecto, ao longo da historia veuse conformando unha imaxe da muller dentro dunhos marcos e parámetros definidos. Establecíase para ela uns límites de conducta. Todas as que saísen deses parámetros de sumisión, privacidade, dependencia, obediencia, serían duramente censuradas. E baixo unha lousa de patriarcado, a muller tivo que ir lidando na vida
coa discreción que non deixaba de ser unha penitencia. E ese rol tamén tiña no que representar as mestras, cando chegaban eses povos tan remotos. Porque eu insisto, a veces falamos das mestras como un escalafón, bueno, un tanto inferior a outros. Sin embargo, teñen moita relevancia, dado que elas tiñan que exercer, como digo, en lugares de moi difícil desempeño, de moi difícil acceso, e ali levaban a cultura, e ali levaban, polo menos, as ganas e as ansias de ensinar aos pequenos. Pero, xa digo, no pobo tiñan que preservar esa exemplaridade. E senón, como se di aquí nesta cita, la maestra es el todo del pueblo. En el pueblo, en la aldea, la maestra es como el párroco, quien regenera esos pueblos e esas aldeas. Ben, a Comisión de Depuración do Magisterio, do que todos e todas oíron falar, foi creado xa por Real Decreto o 8 de novembro de 1936. Estamos en plena guerra aínda. Pasaron uns meses do inicio da guerra, pero xa empezou a ser operativo. Actuou con sumo celo e con un elevado grado de exixencia para poder ir examinando, como digo, cada docente, saber todos os detalles para poder saber se podía continuar en activo. Tivo que traballar a esgalla, pedir informes, analizalos, estudalos para despois dictar unha sentenza. O meu entender foi un dos elementos máis executores e resolutivos da dictadura. Ademais, a comisión tiña que contar coa complicidade e coa colaboración das forzas vivas. Falamos do médico, falamos do alcalde, falamos do Garda Civil, falamos de algún membro do pobo que pudera ser moi afín ao réxime, aos que se lles exixía veracidade nos seus informes. Se non, miren como di aquí na diapositiva, las personas consultadas deben saber la gravísima responsabilidad en que incurren ocultando determinados extremismos. É dicir, estaban suxeitos a dicir a verdade e a transmitir informes de dito docente, o mestre ou mestra, para poder chegar a todo fondo. Por lo tanto, a depuración tiña o labor, e abro comillas, de librar a la escuela española de la influencia marxista. Cierro comillas. Entón, ao mesmo tempo, concreta o seguinte: compete a las comisiones depuradoras proponer la separación inexorable de sus funciones magistrales de cuantos directa o indirectamente han contribuido a sostener y propagar a los partidos, idearios e instituciones del llamado Frente Popular. Entón, nunha primeira instancia, todos os funcionarios públicos estaban obrigados a pedir casi a súa propia depuración, é dicir, avalar con informes a súa conducta. Isto, desde logo, supuña para os docentes un verdadeiro problema, como dicía, unha incerteza, pois sabían que podían quedar prácticamente nun futuro que lles valía a súa supervivencia. Entón, nunha primeira instancia, os docentes, aquí teño unha diapositiva, que agora lles explico, os docentes debían facer unha declaración xurada. Unha declaración xurada, que é esta que presentamos aquí, onde tiñan que contestar a 17 preguntas. Nesas cuestións preguntáballes cuestións sobre se prestara servizo aos baixo mandos marxistas, a que partidos pertencera, se ocupara algún cargo directivo no mesmo, se pertenceu ás milicias populares, do Fronte Popular. Bueno, feita esta declaración xurada, o inspector de zona, o inspector local, facía a súa vez unha declaración de responsabilidade no que indicaba se o docente era ou non, abro comillas, de absoluta garantía bajo os aspectos moral, religioso e político. Feitas estas valoracións, ademais, porque a Comisión de Depuración ia solicitando aos poucos informes sobre os mestres e mestras, pois salía un listado de mestres e mestras que eran ou ben confirmados na súa praza, e entón saía a relación dos mestres e mestras que non eran sospeitosos, e tamén saía a par a relación de mestres e mestras que
que eran susceptibles de seguir examinando ou xa se podía proceder á súa sanción. En relación a este primeiro paso da comisión de depuración, eu fixe un cálculo aproximado das mestras que en Ourense foron vixiadas e consideradas obxecto de exame. Para iso consultei o portal de arquivos españoles e de xeito moi detallado e lento fun facendo unha distribución das mestras por partidos judiciais e atopeime que aproximadamente 900 mestras de Ourense foron examinadas a súa vida, a súa trayectoria, porque a comisión de depuración solicitara informes de todas elas. Desas casi 900, en concreto 893, desas casi 900 docentes, 54 estaban exercendo no partido judicial de Celanova. Entón, quixen traer hoxe aquí pois a realidade que nos é máis próxima, dado que estamos en Celanova, que menos que coñecer un pouquiño, algún nome de mestras que estaban exercendo aquí. Hai que decir que a maior parte delas foron confirmadas nos seus postos de traballo, porque ben é certo que as mestras, por a súa educación, a súa trayectoria, a gran maior parte delas eran tradicionais, conservadoras, moi neutrais, é dicir, non eran moi comprometidas. Pero sí temos que destacar algunhas destas das que falarei ao final, que sí foron sancionadas. Aquí. A comisión de depuración incidiu sobre todo naqueles mestres que estaban asociados. Na provincia de Ourense había as asociacións de mestres de primeira ensinanza e había unha asociación por partido judicial. Despois estaba a asociación de mestres de primeira ensinanza provincial, que se creou a principios do século XX. Nestas asociacións provinciais afiliábase mestres e mestras, non moitas mestras, pero sí, tamén as había, e algunhas chegaron a ocupar algún cargo directivo, pero estas asociacións eran moi neutrais. Eran asociacións que reivindicaban as melloras nas escolas, aumento de soldo, pero non tiñan un perfil ideolóxico en absoluto. Pero sí vai haber unha que todos coñecemos ou temos oído falar dela, que era a ATEO, a Asociación de Traballadores do Ensino de Ourense, que facía as súas reunións na Casa do Pobo. Ben, que era ATEO? ATEO era a asociación que xurdiu o 31 de maio de 1931 e esta asociación sí tiña os principios ideolóxicos e uns obxectivos moi claros. Abandona de cheo esa neutralidade das asociacións provinciais e por partidos judiciais, de feito, lle bota en cara, que non se impliquen, que non sean máis reivindicativas. E esta asociación vai intentar dignificar a profesión docente e vai ser unha auténtica revolución educativa, porque tamén vai querer facer unha pedagogía moito máis activa, e sobre todo porque empeza a considerar os docentes obreiros do ensino, considerados así porque serían capaces de transformar a sociedade. Esta asociación compúñase de afiliados de diferentes ideoloxías, pero todos encorados ou escorados cara á esquerda e moi vinculados ca República. Para eles era necesario liberar a sociedade. Como saben, o boletín de transmisión era a Escuela del Trabajo e a revista Ateo. Aquí había colaboración dos afiliados, tamén das afiliadas. Varias mulleres participaron aquí, e incluso mulleres que, sin estar afiliadas, fixeron algún escrito sobre a pedagogía. Estou lembrando agora a Concepción Ramón Amat, que era directora da Escola Normal. Aquí escriben, xa digo, artigos, algunhas mestras que estaban afiliadas aquí a Ateo, e algúns artigos son tremendamente duros, hai algúns sobre o laicismo, defendendo o laicismo, moi interesante. Pero en Ourense o proceso contra Ateo foi inmediato. Xa o 4 de agosto de 1936, 15 días despois do levantamento militar, do golpe de Estado, acordou dala de baixa de inmediato, acusando a de extremista de marcada tendencia comunista. Dicía así:
Considerando que es público y notorio que los más significados dirigentes de dicha asociación no atendían su función docente, el hecho es que en sus escuelas llevaban propagandas subversivas de toda moral, infiltrando en el espíritu de los niños doctrinas políticas y aberraciones de una pedagogía soviética, deformando así las inteligencias infantiles, dando ello como resultado las manifestaciones inconscientes de niños con el puño en alto, envenenados de odio y rencor hacia sus semejantes. A partir dese momento tomouse a decisión de sancionar os que estaban afiliados da TEO. Como coñeceron a afiliación? Porque na Casa do Pobo descubriron o libro onde estaban todos os inscritos. De todos os militantes había 19 mestras. E aquí temos a relación de todas elas. A priori hai que recoñecer a intrepidez ou arroxo destas mestras, destas docentes, porque se algunhas estaban inscritas nesas asociacións provinciais, pero que eran moi neutrais, as que estaban aquí facíanos xa por un carácter moito máis consciente, eran verdadeiramente máis reivindicativas. Adquiriron ese compromiso de pedagogía activa, de transformar a sociedade, de recoñecerse republicanas. E algunhas chegaron a ocupar cargos directivos, como Delia Osorio Otero, unha muller impresionante, Carmen López Bello, da que falamos anteriormente, Cleo Feo Osorio Otero. Moitas delas, pois como digo, foron separadas totalmente da ensinanza, outras foron sancionadas por varios anos, outras suspendidas de soldo e emprego por varios anos e con prohibición de ocupar cargos directivos, etcétera, etcétera. De todas elas, teño en conta no blog, toda a trayectoria delas, no blog de mulleres, fálase de como foi o proceso de sanción, porque se revisaron os arquivos e os seus expedientes de depuración. Como era a forma? Cal era a maneira que se procedía a hora de facer a denuncia a estas mestras e aos mestres tamén en xeral? O modus operandi eran todos igual. Primeiro, había unha carta de denuncia, unha carta manuscrita, maiormente, na maior parte dos casos, era o párroco. Había casos nos que eran particulares. E escribían a comisión de depuración dando queixas de que esa mestra pois estivera no Frente Popular, era socialista ou estivera anotada na TEO. Cando chegaba a carta á comisión de depuración, o presidente da comisión, que xa lles direi despois quen era, que, bueno, podo yo adiantar, un tal Juan Yáñez, que era un capitán de infantería, que tiña unha academia en Ourense, na avenida de Bos Aires, unha academia para militar, pois este era o presidente da comisión de depuración, recibía esa carta e inmediatamente iniciaba o proceso e solicitaba informes a outros, as persoas cercanas aos que eran do pobo, ao médico, ao alcalde, ao garda civil, para corroborar, para que asegurasen ou que indicasen se é verdade que esa muller, ou se eles tiñan referencias do que se lle acusaba a esa muller.